O dereito ao aborto segue a ser unha prioridade para os veciños do Barbanza. Todos eles sinalan que é a muller quen debe ter a última palabra para tomar a decisión final. Logo do terremoto que causou a filtración dun borrador nunha sentencia ao Tribunal Supremo de Estados Unidos no que se contempla a ilegalización do aborto, saímos á rúa para escoitar a opinión dos veciños acerca deste tema. En caso de que en Estados Unidos se levara a cabo esta medida, trataríase dunha decisión histórica e que na súa gran maioría creen que é equivocada. Os cidadáns da comarca aseguran que é un dereito que debe primar por riba de calquer outro motivo. Un dereito que non se debe perder nunca. Forma parte da libertad, isto outro é represión da libertad. Así de simple. Penso que sí. Penso que estaría ben darlle unha oportunidade á xente, non? De, se necesita, pois, facelo. Home, é triste perder un fillo, é triste a cousa, non? Pero eu pensaría, desde logo, penso que sería ben. Eu creo que ese é un dereito que teñen as mulleres para poder elegir se queren seguir adiante co embarazo ou non. Debe ser unha cousa libre, eu creo que está mal. Que non lle deixen elegir libremente. Así mesmo, unha das principais causas da controversia é sobre quen debe ter o poder de decisión. Todos os veciños afirman que é a muller quen debe poder decidir finalmente, pero outra parte tamén debe ter o seu peso. Hombre, eu creo que ten que ser unha cousa consensuada, pero se a fin e a cabo que ten que levar a cabo eso é ela, non? Eu penso que é unha máis personal de ela que dele. Home, eu penso que a decisión final recae na muller, pero sí que penso que tamén ten que ter en conta algo do que opine a súa parella, posto que é cousa de dous, aínda que o corpo é dela e o que pase no seu corpo claramente é o seu poder de decisión final. Eu penso que son os dous, home, pero sobre todo a máis implicada é a muller, non? Que é a que leva iso. Entón, penso que estaría ben darlle unha oportunidade, polo menos, non? Os veciños da comarca consideran que se trata dunha decisión complicada, que hai que meditar e ter moitas cousas en conta, xa que pode chegar a condicionar a vida desde moi moza. Claro, temos que ter todo en conta porque é unha decisión que vai caer nos próximos 18 anos tranquilamente, nos tempos que estamos 20 mínimo, 25, entón sí, é algo que hai que pensar ben pensado, sí. A muller ten que ter a decisión final, pero o home ten que influir en certa parte nesa decisión tamén. Bueno, sí, eso pode ser así, pero bueno, eu creo que hai outra cousa máis profunda que todo eso, non? É unha vida humana, hai que pensar en outras nas cousas que encontre que teñen a favor. Eu creo que penso que ten que ser libremente elegido, non é que teñen que ser imposto por nadie, nin por o Estado, nin por a Iglesia, nin por ninguna religión. É unha cousa que é libre elegir. E aí está a libertad das personas. No caso de Estados Unidos, a opinión da maioría dos 9 membros do Supremo foi escrita polo suíz conservador Seymour Leito, que foi nomeado por George Bush na súa 5ª páxina, na que declara que Roe vs. Wade, termo que dá nome á sentenza do Supremo de 1973, en virtude da cal se legalizou o aborto, foi atrozmente de forma errónea desde o primeiro momento.